Unha vez que un equipo con Windows XP está integrado dentro dun dominio, atoparemos esta pantalla de inicio de sesión na que poderemos seleccionar dúas opcións no inicio de sesión que permitirán ou ben conectarnos a este equipo utilizando un usuario e unha clave que será válida dentro dos usuarios locais do equipo, é dicir, estaremos iniciando unha sesión con un usuario local do equipo, ou ben conectarnos ao dominio, que neste caso se chama empresa. Aquí aparecerá o nome de NetBIOS do dominio, non o nome completo, e neste caso teremos que introducir un nome de usuario e unha clave válidos no controlador de dominio, é dicir, un usuario existente no Active Directory. Neste caso entramos dentro do dominio con un usuario creado no directorio activo. Tal e como tiñamos marcado, este usuario debe cambiar a clave a primeira vez que inicia a sesión. E xa iniciamos sesión con un usuario do dominio. Unha vez que un equipo con Windows XP está integrado dentro dun dominio, atoparemos esta pantalla de inicio de sesión na que poderemos seleccionar dúas opcións no inicio de sesión que permitirán ou ben conectarnos a este equipo utilizando un usuario e unha clave que será válida dentro dos usuarios locais do equipo, é dicir, estaremos iniciando unha sesión con un usuario local do equipo, ou ben conectarnos ao dominio, que neste caso se chama empresa. Aquí aparecerá o nome de NetBIOS do dominio, non o nome completo, e neste caso teremos que introducir un nome de usuario e unha clave válidos no controlador de dominio, é dicir, un usuario existente no Active Directory. Neste caso entramos dentro do dominio con un usuario creado no directorio activo. Tal e como tiñamos marcado, este usuario debe cambiar a clave a primeira vez que inicia a sesión. E xa iniciamos sesión con un usuario do dominio.